mais eles non se mesturaban. Traían aqueles coches de cores vivas a súa casa. Dela escapaban os nenos, algo pasara na guerra dos vellos. Na guerra dos vellos, a xente que non falaba dicía que o seu home desapareceu no 36, no 36, xunto ao seu fillo que traballaba con él. Aquela muller apareceu afogada nunha mañá na beira do Lérez tirada. Ninguén sabe por qué.